Grazas por vir a esta concentración de Sanidade Pública que convocamos a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Área Sanitaria de Vigo para animar a participar na manifestación do domingo 6 de abril ás 12 desde a Alameda de Santiago de Compostela. O obxectivo desta concentración é animar ao conxunto da cidadanía a apoiar esa manifestación e é necesario destacar a importancia que está tendo a cidadanía de Vigo nas movilizacións en defensa da sanidade pública, así como no rexeite do modelo de construción, financiación e xestión do Hospital Álvaro Cunqueiro. Tamén é importante destacar o papel das plataformas locais e das plataformas en defensa da sanidade pública que están dando a cara todos os días en defensa dun servicio público básico. Desde a plataforma queremos trasladar á sociedade a necesidade de seguir exixindo responsabilidades políticas aos que tomaron a decisión de facer que o conxunto da cidadanía pague 470 millóns de euros máis a unha sociedade concesionaria por un hospital máis pequeno que non responde ás necesidades da nosa área sanitaria e que ademais mantén ou incluso incrementa o negocio da sanidade privada. Coa construción do Hospital Álvaro Cunqueiro non se lograron acadar completamente os obxectivos fixados no plan funcional inicial que contemplaba un hospital para atender ao 100% da cidadanía, unha importante remodelación da nosa atención primaria e a disminución do peso da sanidade privada na área. Nin se construíron as estructuras de atención hospitalaria necesarias para garantir ter 2000 camas hospitalarias na nosa área sanitaria, nin se reforzou a nosa atención primaria coa creación de novos centros de saúde e ampliación dos outros, e as consecuencias de todo eso sufrímola todos os días. Temos unhas intolerables listas de agarda para consultas, probas complementarias, exploracións e intervencións cirúrgicas. Temos uns servicios hospitalarios sen o cadro de persoal e sen os espacios necesarios para dar resposta ás necesidades da cidadanía. Temos unha carteira de servicios incompleta para manter o negocio da sanidade privada. Temos saturados xa o servicio de urgencias do noso hospital por un deseño insuficiente e, ademais, polas limitacións nas que se atopa a nosa atención primaria. Temos unhas listas de agarda para acceder ás consultas dos centros de saúde que superan en moitos casos os 10 ou os 15 días. E temos miles de persoas sin médico de familia e sin pediatra de referencia. A sobrecarga dos profesionais de enfermería, insuficientes para dar resposta á cronicidade e á dependencia, con retraso no seguimento de patoloxías crónicas e dificultades para garantir unha atención de calidade ás persoas dependentes. Tamén temos dificultades para acceder aos centros de saúde e ás citas para consultas por non ter persoal suficiente nas áreas administrativas. E temos, ademais, a unha parte da nosa cidadanía que sigue sendo atendida por Povisa con un concerto económico sen transparencia e sen alternativa pública para dar resposta asistencial a estas persoas. Por todo isto, o domingo 6 de abril, a plataforma SOS Sanidade Pública convoca unha manifestación ás 12 desde a Alameda de Santiago. O lema é máis atención primaria, máis atención hospitalaria, máis sanidade pública. Reclamamos máis atención primaria porque necesitamos centros de saúde e PACs dotados de personal suficiente de todas as categorías, ben equipados, accesibles en 24 ou 48 horas máximo, con consultas presenciais a solicitude do paciente, e temos que reorientar a nosa atención primaria cara á promoción da saúde, a prevención da enfermedade, o traballo comunitario e a participación social. Temos que garantir un modelo de atención primaria con especialistas de pediatría nos centros de saúde e temos que reforzar a capacidade de atención primaria de dar resposta aos problemas de saúde mental coa presencia da psicoloxía clínica. Na área de Vigo, en definitiva, temos que reforzar a nosa atención primaria, temos que aumentar a inversión na nosa atención primaria hasta cadar ese 25% do gasto en sanidade pública. Temos que conseguir que os nosos centros de saúde e os nosos puntos de atención continuada, os nosos PACs, teñan o persoal que se necesita para dar atención
sanitaria de calidade que merecemos. Cando reclamamos máis atención hospitalaria, o que estamos reclamando é que se utilicen plenamente os recursos hospitalarios públicos. Temos que recuperar os hospitais que foron recortados ca privatización, como o caso do noso, de Vigo. Temos que acabar cas derivacións á sanidade privada e dedicar esos cartos a financiar e a potenciar a nosa sanidade pública. Temos que reforzar as unidades de saúde mental, tanto infanto-juvenil como de adultos, para conseguir que as persoas con problemas de saúde mental teñan unha atención sanitaria digna no ámbito da sanidade pública e non só as persoas que poidan pagar. Na nosa área temos que ampliar o Álvaro Cunqueiro, co que se deixou de construir, e temos que conseguir a plena utilización do Hospital Meixoeiro e do Hospital Nicolás Peña. En definitiva, reclamamos máis sanidade pública, porque iso é o que queremos, máis sanidade pública con un orzamento que permita dar conta das necesidades reais da poboación, e para eso necesitamos elaborar un plan galego de saúde que adapte os recursos ás necesidades. Necesitamos recuperar os servizos privatizados e necesitamos recuperar tamén as áreas sanitarias que foron pechadas e tamén potenciar a saúde pública, porque temos que prepararnos para outra pandemia que pode vir e que non nos pille sin preparación como pasou ca pandemia da COVID. Na área sanitaria de Vigo, a primeira medida e a medida máis importante que temos que reclamar para defender a nosa sanidade pública é recuperar para o público o Hospital Álvaro Cunqueiro e remodelar a área sanitaria tal e como estaba previsto co plan funcional da nosa área sanitaria inicial. Por todo isto, pedimos á cidadanía de Vigo que acuda o domingo 6 de abril a manifestación ás 12 desde Alameda en Santiago de Compostela. Moitas grazas. Vamos a iniciar un reparto de información para animar a cidadanía a participar na manifestación do día 6 de abril en Santiago de Compostela. Grazas, vémonos na rúa, vémonos o domingo en Compostela.